Ribeira volve a apostar forte polo teatro. O 20 de outubro arranca unha nova edición da Mostra de Teatro que se desenvolverá todos os venres ás 9:30 no Auditorio Municipal ata o día 1 de decembro. A intención de cada ano é programar unha escolma de espectáculos que poñan en valor as creacións artísticas das compañías e grupos galegos, tentando tamén cumprir coas expectativas de todos os veciños. Nesta ocasión serán 7 as compañías que aterrarán no escenario do Auditorio Municipal todos os venres ás 9:30 da noite, dende o 20 de outubro ata o 1 de decembro. Lautana Teatro será a encargada de levantar o telón co esperpéntico caso do Obreiro do Futuro, seguido do grupo de teatro da Escola de Narón con Será por Camiños. O monologuista Carlos Blanco, Mala Sombra, Red Room, Contraproducións e Talía Teatro completan o cartel no que se inclúen algunhas das montaxes máis recoñecidas deste ano. Tras esta actuación, o día 10 de novembro, a compañía Mala Sombra presenta a comedia O caso é ter saúde, que fala da condición humana, da ambición polos cartos e de todo o que as persoas son capaces de facer con tal de conseguir diñeiro. Tamén teremos en Ribeira a Red Room Teatro, o día 17 de novembro coa canción do Elefante, que protagonizan Ernesto Chao, Guillermo Carbajo e Susana Dans. Pecharemos novembro co Tolleito de Irisman, unha obra moi recoñecida e galardoada que xa recibiu este ano 5 premios María Casares, consagrándose como mellor espectáculo de artes escénicas do ano. A mostra rematará o día 1 de decembro coa obra de Talía Teatro Ubú Rei. Como de costume, as invitacións recolleránse media hora antes do inicio da función. Entregaránse 2 por persoa ata completar aforo.